Cun aumento constante de casos activos e de hospitalizacións e na conta atrás para despedir o ano, a Xunta toma medidas para frear o avance da sexta vaga. Medidas proporcionais, dio o Conselleiro de Sanidade, que estarán en vigor entre a medianoite do xoves pro venres e o 18 de xaneiro. Afectan sobre todo a hostalería, que de novo non poderá servir en barra e que terá que pedir en todo momento o certificado COVID. Ademais, todos os locais terán que pechar a medianoite, agás os venres e sábados. O peche da hostelería e a restauración a partir das 12 horas da noite, as 0 horas da madrugada, todos os días, nese período do 30 ao 18 de xaneiro, excepto os venres e os sábados, donde ese peche sería a 1 da mañá. No caso dos locais de lecer nocturno, deberán baixar a persiana como moito ás 2 da madrugada. Para a noite do 31 de decembro, a Xunta propón ademais medidas específicas. Pro ocio nocturno aposta por pechar ás 3, unha medida que foi analizada esta tarde con representantes do sector. No resto de establecementos, a hora límite en Noitevella será a 1 da madrugada. Ningún negocio poderá abrir o día 1 de xaneiro antes das 10 da mañá, para evitar os reenganches entre ambos horarios. Polo tanto, unha vez pechados, non se pode volver a abrir hasta as 10 da mañá do día 1. Ademais, entre o 30 de decembro e o 18 de xaneiro implantarase o que Comesaña denominou toque de non queda. Neste caso, o Goberno galego precisa do aval do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Non é posible quedar con ninguén a partir das 2 da mañán, entre as 2 da mañán e as 6 da mañán. Só se pode transitar pola rúa ou por calquera entorno, ou persoas que vayan solas ou, como moito, con persoas da mesma unidade familiar. A Xunta fai tamén un chamamento a evitar eventos musicais masivos que, en todo caso, teránse que celebrar co público sentado. Tamén pide evitar aglomeracións como as das cabalgatas e recomenda, en todo caso, facelas estáticas. Ante isto, os concellos tamén reaccionan. En Cambados, por exemplo, xa confirmaron a suspensión de varias actividades de Nadal, entre elas a cabalgata de Reis.